Celebraremos una de las feiras insignia de esta casa. Este xoves 26 e vendres 27 de setembro organizamos a 22ª edición de Termataria, Feira Internacional de Turismo Termal, Saúde e Benestar. Trátase dunha das 6 feiras internacionales de turismo celebradas en España e a única especializada en turismo de saúde. Como director de Termataria ofreceréis estes datos antes de darle paso á intervención das persoas que me acompañan na mesa e que representan a 3 institucións: Xunta de Galicia, Deputación de Ourense e Campus Auga, Universidade de Vigo, que camiñan xunto a Termataria para...